As rúas de Ribeira volveron a vibrar esta mañá ao ritmo de chifres e petardos. Co paso dos anos os ánimos van minguando e cada vez son menos os que acuden cada último mércores de mes á convocatoria da plataforma. E hoxe facíano especialmente molestos, xa que este mes era o último para presentar a declaración do IRPF, a que están obrigados, tocándolle ademais a pagar máis que en anos anteriores. Pois temos a xente cabreada, pero non por ter que pagar, sino pola injusticia de sempre de ter que pagar máis que ninguén. Facenda empeza outra vez a meter multas aos que non tiñan declarados, non tiñan feita declaración, acudiron a donde nós, pero vamos, agora o que hai é que seguir loitando no mesmo, pero Facenda dounos ano e pico para poñernos ao día e a xente que non se puxo ao día hoxe teno máis crudo, é dicir, o único que lle recomendamos é primeiro que se asesoraran ben para facer a declaración e que fixeran xa as declaracións do 2016, 17 e 18, senón viñan outra vez as multas e os recargos que chegan ao 50%. Os afectados seguen a considerar injustificada a discriminación fiscal que sofren ou estar regulados por uns criterios moito máis estrictos que os xubilados que traballaron en España. Sosteñen que nunca se negaron a declarar, senón que exixen facelo en igualdade de condicións. Un aspecto este que, segundo afirman dende a plataforma, si se tivo en conta en outros países veciños, como é o caso de Portugal. Que se fixen nos que están ao lado, que son os portugueses, que non só gratifican aos que veñen a disfrutar a súa pensión de países estranxeiros, senón que ademais lle puxeron unha cotización que hasta os 22.000 euros, como está aquí para os que cobran de aquí, non teñen obligación de facer a declaración. O novo escenario político do que sairá o futuro goberno do Estado failles albergar unha pequena esperanza. Confían en que o próximo executivo mostre máis sensibilidade coas súas demandas.